que o voluntariado ambiental é unha cousa necesaria, como dixo tamén Froilán, é unha cousa necesaria para non perder o foco, para que a xente se involucre na recuperación do territorio, está moi ben, pero desde logo non cumple a función que teñen que cumplir as autoridades competentes, que neste caso é a Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica. O que dicir, non é que cheguemos tarde, que pasaron 2 meses sin Vilamartín se está actuando nunha ladeira perfecto, na Ron está actuando en ninguna ladeira. E pasaron 2 meses. E tuvemos 2 meses nos que non veu a auga, e tuvemos a sorte de que non veu a auga e que houve oportunidade de traballar. E non se fixo nada. E o que non se pode deixar toda a responsabilidade non é que teñan que vir os técnicos a explicar nos concellos, que sí, pero que os técnicos da Xunta están para facer o seu traballo, e a responsabilidade da xestión do territorio e da xestión do monte é da Xunta de Galicia. E non fixo nada nestes 2 meses. Eu falo polo Concello da Rúa e creo que non é moi diferente do que está a pasar no resto de concellos. Entón, nós agora vamos a facer cos poucos recursos que temos os concellos e co mogollón de traballo que temos encima da mesa, porque Enrique dixo o caso de Vilamartín, eu creo que no Bolo se pode falar de algo parecido, no Barco, na Rúa desde logo tamén se pode falar de algo similar, como ben sabedes. Non temos nin os medios económicos, nin os medios de personal, nin os recursos, nin as competencias necesarias para facer estes traballos. Entón, que 2 meses despois, que xa se cumpliron, do incendio, esteamos con traballos de voluntariado, está moi ben, eu creo que é moi necesario, pero é importante que faga voluntariado xente como a Adega. Que a Xunta de Galicia, o que teña que ofrecer para nós, sexa un programa de voluntariado, me parece un insulto directamente. Tanto da Consellería de Medio Rural como da Consellería de Medio Ambiente, como de Augas de Galicia, e de Confederación Hidrográfica, evidentemente. A mí me dá moita pena que a Confederación Hidrográfica non se involucrara nun proxecto que creo que é interesantísimo que lle presentou a Adega, como digo, pero tamén a restauración do terreno é responsabilidade da Xunta de Galicia. Entón, cando pase o que vai pasar, o que dixo Enrique, que vai pasar, as captacións, non sei, cada quen terá os seus casos. Nas rúas son absolutamente todas superficiais, todas son en arroyos, todas, ao 100%. E vai pasar o que é inevitable que pase. E probablemente habrá días que non teñamos nin auga para ducharnos porque vai haber que cortar a entrada de auga para salvar os depósitos e salvar as redes de abastecemento. Entón, cando nos atopemos nesa situación sin que a Xunta de Galicia teña feito nada antes, porque o que non se pode facer é presentarnos unha proposta de convenio que non sei vos, pero non sei, ainda non chegou ninguna notificación do que presentamos. A aportación da Xunta de Galicia foi darnos unha proposta de convenio individualizado na que os concellos nos tiñamos que responsabilizar de que se lles pedía. E se nos olvidou algo, encima vai ser culpa nosa que non aparecer esa actuación reflectida, non? En todo caso, nos mandamos a documentación como se nos requeriu, no tempo que se nos requeriu, e a día de hoxe, 2 meses despois do incendio, ainda non temos noticias da Xunta de Galicia. Entón, eu me alegro moito de que se faga esta actuación este fin de semana, como dice Froilán, é unha cuestión basicamente simbólica, que sí que terá incidencia, non? En algúns puntos concretos nos que bueno, algo sí que se poderá salvar, pero todo o que hai no monte vai baixar aos ríos, vai baixar os arroyos, vai baixar os regatos e vai a contaminar as nosas augas e aos povos, efectivamente, todo eso vai pasar porque ten que pasar, porque non se fixo nada. O último incendio, máis grave que tuveramos na Ron, un concello que non arde tanto como outros da comarca habitualmente, nos últimos 20 anos o incendio máis grande que tuvemos na Ron foron 7,7 hectáreas. Neste arderon os 2.850. Coas rebaixas da Xunta. Entón, este é o grado de afectación que ten o terreo. E esperaríamos máis das administracións que teñen a competencia, algo máis que se piden axuda se necesitan axuda que a pidan, non? Porque non está.